Bueno, rapazada, pois nada, vamos a facer unha das primeiras grabacións aquí no estudio, que xa que non podemos movelo moito, pois vamos a ir traendo xente para que vaiades conocendo un pouco o equipo. Aquí tedes a Sonia, moitos conoceredela como a grumete de Capitán Filloa, e, bueno, pois ten unhas habilidades que acabamos de descubrir e uns conocimientos e que nos está axudando. Fixemos un vídeo fai pouco no que ela pois puxo a voz en off e temos pensado de facer algunhas cosiñas máis. Entonces, bueno, gracias Sonia, e contanos un pouco de onde che veu esa faceta do que é da voz en off, de doblaxe e canto tempo levas e eso. Levar non levo moito, acabo de terminar de facer todos os estudos de doblaje, algo que sí que me gustou é poder ser moita xente dentro de o que son eu. Pero detrás de cámara, detrás diante de cámara, no. sempre detrás O sea de que cámara, esta debe detrás de ser, cámara. estou a ver se a convenzo para estar máis diante de cámara, porque temos unha cousiña que creemos que pode estar moi chula e que pode variar moito se ela está detrás ou está diante, pero bueno, estamos no proceso. Nada, poñerlle voz aquí ás locuras deste home, que ocurreselle moitas cousas, demasiadas cousas e moi rápido, pero, bueno, pode sair moi ben. Así que espero ser a voz que esté detrás deste rapaz nos vídeos. Unha pistiña que lle podemos dar é que vamos a facer un informativo ás 2 en punto. Aí o deixamos. Esa é a pista, as 2 en punto. Ás 2 en punto. O sea, que depois pondremos as 7 a tarde ou ás 10, pero... Que teña curiosidade que busque o que son as 2 en punto. Informativo das 2 en punto. Que vai por aí. E bueno, eso. O gracias. A ti. Si queredes facer, pois eso, dobraxe ou algún tipo de cousiña de voces ou así, tedes aquí unha profesional que xa que eu non lle pago, pois polo menos que gan un peso por aí fora. Entonces, bueno, pois eso, que moitas gracias. Vamos a continuar co que queremos mostrar aquí dentro, porque aquí dentro pois queremos facer charlas, queremos facer algunha que outra, pois eso, algún informativo, ou mellor habrá algo de cociña, habrá algo de como diferentes seccións no que vai a ser o programa do Xacho Dixen e no noso estudio. Así que sempre con moito humor, sempre. Sí, a ver, o humor, a ver. En serio non nos tomamos nada. No, pero de feito vos podredes ver que dentro da seriedade e da profesionalidade que hai en Capitán Filloa, estas están bailando todo o día. Bailando, cantando, que si non sei que, que si non sei cuánto. Entonces, nos vamos a facer igual. Que pasa? Que o humor é unha cousa que é moi ambigua. Entonces, o que a min me pode facer moita gracia, a vos non. Pero, como me fai gracia a min e ao equipo, pois vámoslo facer así, como nos peta. Okay. Así que, xa cho dixen. Gracias.